O alcalde de Carballedo, Julio Llebra Pimentel, chama a atención das administracións sobre as súas políticas rurais e demográficas. A perda de poboación e o seu embellecemento en todos estes municipios do interior de Galicia fan urxentes a dotación de servizos que atendan a poboación maior por unha banda e que por outra contribúan a asentar as novas xeracións neste territorio. Nos pasados días facíamos nos eco dos avances para o bello proxecto da pequena residencia e centro de Día de Carballedo, Algo que se fundamenta en datos, como que segundo publicaba a prensa nos pasados días, cerca dun millardo ou 2.291 habitantes o Concello sobrepasou 65 anos. O alcalde popular chamou unha vez máis a unión destes Concellos na reivindicación dos seus servicios. A situación do medio rural, desde logo, se non se lle dá outra saída, pois é, é dramática, de verdade, o sea, porque un fala que está, estamos vendo que os povos quedan se xente, se non, lóxicamente non Carballedo, Carballedo e todos os demais, eu creo que o teño dito en moitas ocasións, isto, eh, isto non funciona, se si non, non, somos capaces de, de que iso funcione, de que iso vaya mellor, pois, pues, lóxicamente, o, a xente moza, po vais, como, como é natural. Con todo, o rexedor de Carballedo apela as melloras experimentadas, lóxicamente, nas últimas dúas décadas no rural destes de municipios ou que os coloquen condicións de ter unha mellor calidade de vida. Non é o mesmo o rural de hoxe. O rural de fai 20 anos, ou 30, hoxe, pois, eh, todos os povos están perfectamente comunicados, están saneados, teñen o meu puro, teñen treitas de augas, teñen internet, teñen, teñen as comunicacións, e non é o mesmo. Non entendo que fai en moitos anos, pois, bueno, cando había que entrar nos povos con, con unhas botas hasta rodillas, eh, das operacións bulleiro que chamábamos non aquelas épocas para poder sanear pois, as decenas, os centros de povos que que, que, era, que tiñan un acceso imposible, que non había, que non había ni luz eléctrica, que a xente non podía, non podía pois, poñer os ordenadores porque se poñían dos no povo ao mesmo tempo, resulta que non funcionaban, eso, eso recordou, bueno, entre outras razóns, Carballedo fomos os, de maneira, os pioneros os, pioneiros en mellorar a electrificación rural temos que mentalizarnos de que temos que darle un xiro moi importante porque o campo non se pode abandonar porque é moi perigoso además, eh, o campo, o mundo en que vivimos hai que conservalo hai que non se pode abandonar os territorios porque senón ao final será todo unha selva que vai a ter unhas consecuencias pois, moi negativas para a xente o que pasa é que a xente ten que vivir de algo eso é evidente ou sobre todo, que hai que ter ideas claras de querer melhorar o rural e non ter esas manías que temos porque todo isto non empezou agora fai moitísimos anos que empezou todo isto xente ten as manías de, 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 de ir ás cidades e cada vez máis grandes Entón, claro, se si, eh, nos mesmos dicimos, claro, os servizos son máis baratos, evidentemente, claro, non é o mesmo no, facer unha acera nun sitio onde, onde hai 20 pisos encima que, que facer onde hai só so, so un, eso é certo, ou outro tipo de infraestructura. Pero tampouco se debe tratar disso, porque que se non eh, pois, faremos unha mega ciudad e todo o mundo estaremos en catro sitios e eh, despoboarás o resto.